Pódelo sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Moi boas, son Pate Castro e estou encantada de atoparme outra vez contigo un día máis. Desta volta comenzamos o ano 2023 da mellor das maneiras. Espero que tiveras moi boa entrada de ano e que nestas festividades poideras desconectar e ao mesmo tempo reconectar cos teus amigos e as túas amizades. O primeiro de todo é darvos as grazas a todas as ouvintes da 106 da FM en Antena Miño. Pois moitísimas grazas ao noso gran compañeiro nos mandos Filipe Marta, o locutor de SOS Heavy Metal Radio Show, que grazas a él e a Antena Miño podedes escoitar a Galiza Metálica todas as noites da segunda a terceira feira. Obrigada de corazón a todas as que escoitades Galiza Metálica ao outro lado do Miño. O segundo que vos quero decir, moitísimas grazas a todas as ouvintes que participastes no primeiro sorteo de Nadal de Galiza Metálica. Se non vos enterastes ou se non soupestes quen era o grupo do que eu estaba falando, que saibades que eran Barbarian Prophecies. E tivemos unha gañadora que ademais é unha gran fan desta banda que se chama Isabel. Moitísimas grazas, Isa, por participar e noraboa por esa camiseta, ese CD que ademais veu acompañado por 2 CDs máis que Barbarian Prophecies lle concederon gustosamente. Moitísimas grazas a esta banda puntera no death metal galego e ademais recordarvos que están de noraboa, pois este ano 2023 cumplen 23 anazos. E imos a comezar traéndoche un programa con entrevistas, con seccións e a primeiriña de todas vai a ser para escoitar a Miguel Cutrín. Miguel é guitarrista e compositor dunha banda compostelá que se chama Nin a Tiros. E ademais, Miguel é tamén o que leva a cabo un proxecto editorial autoeditado e maravilloso que se chama Nativas. Tanto de Nin a Tiros como de Nativas imos a poder escoitar moito máis. Na Galiza non só se escoitan as gaitas. Na Galiza escoítase Galiza Metálica! Deixa
a corredoira, esta noite vai ser. Para ir a corredoira, esta noite vai ser. Para ir a corredoira. Una de bravas para a bandolera ya. Moi boas, estou con Miguel Cutrín. Hola, moi boas, Miguel. Hola, Patri, moi boas. Un placer estar aquí, charlando contigo. Contanos que fas ti dentro da banda e como se chaman os teus compañeiros de Nin a Tiros. Bueno, eu son o guitarrista, un dos guitarristas que ten a banda, e ademais son o letrista. Pois, digamos que traballo de fondo, levo un pouco de diseño, gráfico, etc. Un poquinho de todo. Os compañeros de banda son Pablo Antorrena, a batería, Miguel Amenedo, ao baixo, Xosé Romai, a outra guitarra, a Carlos Pors, tamén a outra guitarra máis, e temos a Osi, a voz, non? Interpretando, voz intérprete, vamos. Somos 6 os componentes, e nada, habería que sumar o mellor a su supereiro, non? Que é o noso productor, que estivo sempre aí no principio, pero vamos, ser instrumentalmente somos 6, e despois temos a Suso ao mando dos sons, das grabacións, da producción, etc. Sempre contamos con. Así pois, sodes 7 na banda e sodes de Santiago. Poderíasme decir cando xurdiu esta banda? Pois a banda oficialmente podemos dicir que era o 2017, cando sacamos un single daquela, o bar no que nos reuníamos cumplía 10 anos, que era a Corredoira, que era ali en Compostela, na Rua das Rodas. Entón, quixemos facerlle un agasallo, non? En forma de que tiñamos a música, fixemos a letra apropiada, e xa levábamos uns anos así como trasladando por aí, non? No local de ensayo, pero non íbamos a ninguna parte, non tiñamos unha dirección fixa ni nada. Entón, ao ter esta canción e necesitar de alguén que a cantase, que non tiñamos cantante, contactamos con Fos, que nun primeiro momento entrou para colaborar nesta canción, pero bueno, despois quedou, así que se o invitades a vosa casa, xa sabedes que o mellor quedou durante varios anos, non? Gustoulle a letra, gustoulle a canción, sentise moi cómodo ali connosco e, bueno, pois, mira, xa que cantatis unha, teño máis letras, non? Ensinei eu as letras e tal, dai ben que eu sexa o letrista e non el, porque el para min escribe moi ben, pero el quiso manter a originalidade miña, non? Das letras, e dixe, bueno, pois eu sigo por aquí, non? Sigo con Bosco. Entón, pois, aí, digamos que oficialmente puxémonos nome tamén, porque non tiñamos nome, non tiñamos nada. Como foi eso de poñer un nome tan curioso como de Nin a Tiros? Entón, buscamos palabras, por aquí, por alá, todo estaba collido, pois xa había grupos así, xa había asociacións así, bueno, tal, entonces, pois non hai maneira, nin a tiros, pum. Que bueno. Oye, e isto de que falas das letras, podes explicarme mellor a min e as ouvintes de que é o que tratan? Bueno, as letras son un pouco variadas, non? A min gustame moito, non son un gran lector, iso é certo, pero gustame moito ler, e que non lea moito, non disfruto da lectura, entón intento facer dende a miña humildade como escritor, que non tampouco dou pa máis, non? Que damos a neurona aí dentro da cabeza e tampouco vai alá de todo, intento poetizar bastante, non? Utilizar o galego de forma quizáis un pouco máis culta, non tanto como se pode falar na rúa, senón tirando un pouco a veces de palabrexas un pouco, buscas xebrismos, non? Buscas así cousiñas, un sinónimo, botas unha ollada, non? Entón teño unha idea previa, eu diría que hai dous grandes de tipos de letra en miniativos, que son algunhas que son temáticas e outras que son persoais. Entón, as persoais, bueno, non hai máis voltas que dar, son cousas que me pasaron ou que pasan ao meu redor moi preto. Entón, poderían ser temas como o poema de Pedra, que son, diríamos que son desa temática persoal miña, non? Intimistas, podríamos dicir, o sea, expresamente. Despois hai outras que teñen así certa temática, non? É dicir, por exemplo, Feridas, Ruínas, trata sobre a guerra, non? Sobre conflitos bélicos, sobre o estrés postraumático con soldados na Primeira Guerra Mundial, etc. Porque, bueno, estudiar historia, a veces tamén meto un poquinho por aí, intento meter aí entre líneas o tema histórico. Tamén hai algunhas con unha temática un pouco máis social, non? Con os nosos días, podería ser dese estilo. Acantilados fala da problemática do suicidio, bueno, etc. Non? Hai unha temática bastante variada entre temas sociais, sociopolíticos, podríamos dicir, e despois outros aparte, mesturados así polo medio, que teñen unha temática máis intimista e persoal. Se tiveras que poñerte en algún tipo de estilo ou etiqueta, cal te poñerías ou cal vos poñeríades? Sí, esa é unha pregunta difícil, eso realmente, porque, bueno, non nos consideramos que fagamos un estilo. Cando ímos compoñer, aproveito para decir que somos dous compositores,
Liña Tires son unha banda moi de guitarrista, digamos, as composicións nacen sempre das guitarras, entonces estamos Xosé máis eu, casi, basicamente o 50%, basicamente a metade para cada un. Sen querelo, imos levando cousas así e ímonos pornando, como que diva, pois tócache ti, agora traio eu. Non pensamos moito en cal o xénero. Eu sempre intento explicarle a xente que somos unha banda de crossover, pero non de crossover thrash, non dese crossover, dese subxénero musical, do crossover thrash americano, non, que se deu en chamar thrashcore, pues, tipo de RI, cousas así, non, SOD, así. Crossover, pero ampliamente, é dicir, mestura. Eu penso que o que máis hai é algo de tipo como groove metal, non somos xente técnica, non temos moita técnica en nada, bueno, sinxelas en xeral. Penso que poderíamos tirar por aí, por a liña do groove metal, non, dese thrash menos técnico que se fixo nos 90, con unha mestura con algo de hardcore e cousas así, non? E despois unhas pinceladiñas, como que lle bota un pouco de pimenta a comida, non? Así un alineo de rock ou de metal extremo, pero vamos, o sea, hai que coller isto con, sabes, con pinzas de barbacoa, como que dices. As tizas dun reino espalladas no vento ao longo dos séculos, as pegadas teimosas dos nosos antergos polos carreiros dos tempos. Non máis merda comer, non máis. Cando deixamos falar o silencio, entregándolle a nosa voz, cando pechamos os ollos ao mundo, permitindo que mirasen por nós. As ondas nas rochas, batendo con forza incesante loita, a sangue nas veas, golpeando a conciencia coa mesma furia. Non máis porcos de ver, non máis. Cando deixamos falar o silencio, entregándolle a nosa voz, cando pechamos os ollos ao mundo, permitindo que mirase por nós. Que vexasen por nós. Sen deuses nin heróis, morreron os bardos, pasaron as cidades, ficando calados. Logo fin dos verdes castros, soterrados baixo negro asfalto. 4 cruces de prata nas que estamos cravados, agardando que os tempos nos sesen chegados, guiándonos por faros lonxanos, pra abogar polo noso Atlántico. Danzan as faíscas da doenza que deixa tras de sí o carbón da terra erma. Terra infectada, terra que enferma, terra desterrada por escuros que gobernan. E os voces generosos, onde están? Berramos cada vez que nos golpean.
Que é o que estades sacando adiante neste 2023? Bueno, 2023 queremos facer un montón de cousas. Temos a lista a tope agora que cambiamos de ano, xusto ahora estamos con estas ideas de facer o mítico, de xar de fumar e o gimnasio, todo isto. Entón, en miniaturos tamén temos así unha especie de lista que a ver se damos conseguido. O principal é que queremos gravar o noso segundo split durante este ano. Temos unha idea de un split a 3 bandas, que sería unha especie de triple split, todo metido nunha caixinha. Bueno, é un pouco raro. O sea, a veces damos aí voltiñas, é dicir, non é novo, isto xa está feito, non? Xa o fixo outra xente, pero queríamos implementar esta idea de ser 3 proxectos e que cada un deses proxectos colabore co outro, non? De forma que se temos a banda 1, a 2 e a 3, habría 3 splits, que sería a banda 1 coa 2, a banda 1 coa 3 e a banda 2 coa 3. Non sei se me explico así moi ben, pero eso serían 3 splits dentro de. Para ese proxecto temos plantexados 4 temas que vamos ter que poñernos. Nin andamos, non? Xa hai tres rematados que teñen letra e música, e despois queremos facer unha pequena versión dun dos proxectos paralelos que tivo Fósil aí atrás, hai uns anos con Andy, e queríamos recoller unha desas cancións. Entón, teríamos esas cancións. Gustaríanos gravar un videoclip sobre un dos temas do segundo EP que sacamos en 2022. Todavía a idea está así un poquinho aberta tamén. Queríamos, pero bueno, non sabemos por onde empezar ni nada. En principio, a ver, tocamos madeira dunha vez, para ver se no 2023 damos algún bolo por aí. Dime, pequeño guerrero, ¿qué opinas de tu patrón? Ya no hay patrón. No vórtice. O teu mar lembra cada corpo que garda naufragios que racharon ante nuevel, anacos apodrecidos das entrañas, cuspidos sobre a praia por amare, restos varados son os recordos dos soles mortos que pasaron sen se deter, e ti xirando no rebuiño mentres as árbores forxan un novo anel. Chego o intre de romper coa rutina, desobedece da directrices da pauta. Quenes non loitan convertense en víctimas, te dan as uvas, te portan a dopa. Coas nosas débedas medran as contas, os que nos rouban dos días o azul, que sufran eles a espiral das horas, mendigando famentos de luz. O tempo pasa, a vida pesa, amor de pisa. O tempo pasa, a vida pesa, amor de pisa. O tempo, a vida, a morte, vértixe, no vórtice. Moi ben, Miguel, pois tamén estás aquí para que nos fales un pouco do que Nativas, porque é un proxecto artístico, pero quero que lles fales un pouco de que é este magazín, que é Nativas. Contámonos un pouquiño que é Nativas.
Bueno, Nativas é un proxecto editorial, non? Poderíamos dicir, baixo paraugas de Niñatiros, facemos aí ao xogo de palabras co acrónimo de Niñatiros, non? Que é NAT, entón facemos ese xogo de nativas ou nativos, cada quen que o señalice como queira. Bueno, sería un proxecto editorial, un fanzine, non? Porque non é totalmente, non é profesional ni nada, é un proxecto diletante, sabe? De pasatempo, no que damos plataforma, digamos, no que poñamos en papel, digamos, en formato físico, os traballos das artistas ou dos artistas que queran participar, non? Entón, anualmente publicamos un número, ese número ten máis de 100 páxinas e participan 6 artistas. Con artistas a que me refiro? Pois pode ser ben escrita, narrativa, poesía, pode ser artes plásticas, debuxo, pintura, escultura, ourivería, o que sexa, ou fotografía. Bueno, así en xeral, calquer proxecto artístico que teña calquer persoa, non ten por que ser profesional nin nada. Unha cousinha que tenes ti por casa que lle tes cariño, un relato que fixeches bueno, que douche pena porque está aí non sabes que facer con el, ou a veces pasa que tes a idea pero non sabes como. Pois eu escribiría, teño aí unha dúcia de poemas e o mellor se tiver aí por onde sacalos, pois sumo de outros 12 e mira, pois quedaría algo chulo para publicar. Entonces intentamos dar un pouco de plataforma, non, de forza a esa xente para sacalo adiante. Entón facemos un micromecenado, non? Avisamos antes polas redes sociais. Cada un dos 6 artistas que participa fano de forma cooperativa xunto con nós facemos, digamos que de organizadores, non de directores, pero as 6 persoas tamén participan basicamente en todo o proceso, menos no da fabricación. Al final están en todo o tempo en contacto, non simplemente mandas o teu traballo e esqueceste. Despois hai o micromecenado, cada artista busca os seus mecenas, entón cada artista distribúe as súas propias copias e pode participar un pouquiño desa plusvalía que pode haber entre o prezo público e o prezo de fábrica. Así repartimos entre todos un pouco, non, o beneficio que poda haber, bueno, entendamos beneficio como algo minúsculo, pero bueno, algo hai, non, para que, hai que recabar cartos para que se poida facer un novo número despois, non? Pero non somos nós os que centralizamos todo o proceso, senón que, digamos, damos poder a cada un dos artistas participantes para que sexan autónomos, para que busquen os seus propios mecenas, a súa propia distribución e que poidan recoller en derivado diso, non? Non nos facemos cargo de todo, porque vamos, somos moi limitados, non? Traballamos así, pois, de boca a boca e de man a man, casi. Como xurdeu isto de Nativas? Quen foi a cabeza pensante ou cal foi o momento no que se decidiu? Pois a decisión ven da época esta na que estivemos así medio presos na casa polo tema do COVID. Bueno, con un poquinho máis de tempo e tal, e falando con Fosi tiña un proxecto, ten todavía un proxecto poético que se chama Proxecto Fosi. Entón, el tiña escritos, non? El tiña bastantes escritos, uns cantos. Estaba intentando darlle saída de alguna maneira, pero, bueno, non atopaba moi ben como, non? Como facer, como tal. Pasoumos, eu linos, bueno, pues, sinceramente, dixen, a mí isto pareceme que está ben. Eu teño lido cousas menos boas, sabes, que tiveron premios ou tal, digamos, poemarios premiados ou obras premiadas. O sea, isto pasaría completamente por aí, non? Diñe un pouco de voltas e dixen, mira, pois, díome a manta cabeza, fago eu como se fose un editor, non? Poñeme aí nesa personaxe, non? De, bueno, pois, se teño teu, se eu poño as letras de Niñatiros, ou se o guitarrista pinta cuadros, vale, pois xa temos un pintor. Por aquí temos outros debuxos e outro poemario, moi ben. A fotógrafa
querida Leti, tamén, pois vou chamala a ver se queren mandarnos unhas fotografías. O primeiro número foi así, non? Moi de petit comité, por decirlo así, moi de círculo moi estreito, entre nós se sente moi cercana. Era para ver como saía, non? A ver que pensa a xente, a ver se hai feeling, non? Se hai resposta. E gustou, non? Hubo resposta. Hubo resposta porque realmente, pois iso, son máis de 100 páxinas, a cor, a fabricación é boa, entón, bueno, é interesante, metemos, bueno, unha especie de introducción. É algo como de coleccionismo, penso eu, non? Incluso, porque un produto ben feito, con algo totalmente original, eu creo que incluso para unha peza de coleccionismo. Sí, aquí na casa, por exemplo, a miña parella Rocío ten cómics, non? Etcétera. Víame tamén moito por eso, polas edicións do cómic, tipo cómics ou novelas gráficas así con lombo, non? Que van seriadas, digamos, 1, 2, 3. Víame, collín a idea física, non? Aí, e despois dixen, bueno, isto pode funcionar. Se é unha vez ao ano buscamos 6 persoas, malo será que de boca en boca non vaya trascendendo, etcétera. Entón, levamos 3 números con sacado para este 2023, todos polo micromecenado. A edición é limitadísima a mecenas, é dicir, que hai que enterarse porque senón pasa. Porque, claro, que non podemos arriscar que, a facer unhas edicións a moitísima xente cando realmente isto é eso, unha rara avis, unha cousa pequerrechiña de edicións moi limitadas e que vale a pena ter porque que simplemente xa solo pola edición tan limitada é algo como un tesouriño, non? Eso é, efectivamente, tiramos moito de iso, non? De dicir, mira, é unha edición limitada e non se vai a reeditar. Non vai estar colgado en internet, porque non vai estar o PDF colgado en ningún sitio, por exemplo, coa nosa música hacemos todo o contrario. Se o queres, telo que pagar e ya, non queda máis opción. Tes que te enterar e telo que pagar, pero eu dende Galiza Metálica quero lle dar difusión, non? Porque a verdade considero que esos tesouros culturais que estades aí forxando con nativas teñen que chegar polo menos a que haya xente que poida chegar a decir que eu quero un. Así que de verdade voulle facer o máximo de difusión porque considero que estades facendo unha labor moi interesante para preservar a cultura e sobre todo para facelo desde un punto de contracultura, de algo totalmente innovador e diferente. Sí, bueno, primeiro, moitas grazas, e segundo, efectivamente, esa é a idea. A idea tal cual é esa, non? É dicir, era que poñamos na introducción do primeiro número, que era nativa, ser unha especie de presentación. Entón, queremos ir máis alá das fronteiras, non? Do editorial, ou do artístico, do que vale ou que non vale, ou que che digan se vales ou non vales. Se ti crees que tes un poemario que vale a pena e a ti te gusta, que ninguén nun editorial che diga isto non vale. A idea inicial foi esa, romper con eso. Muy ben, é dicir, isto é cultura underground, é arte underground. Que ti eres grafiteiro, faz grafitis, quitas as fotos dos grafitis e dices, mira, pois teño unha colección de 20 grafitis personalizados por min, é dicir, é arte urbana, teño as fotos, e mira, por que non, gustaríame velas en unha edición en papel. Posto en contacto con animatiros@gmail.com e bueno, preguntas, oi, mira, teño isto, podo participar, non podo, cantas páxinas tería, como vai todo. O único que lle podo pedir a xente, eso sí que ten que ser así, non pode ser de outra forma, é paciencia, porque a cousa vai lenta, o sea, un número por ano, 6 persoas, por exemplo, o número 4 está a pique, ainda queda 1 ou 2 sitios, non? Pero ao haber 6, imagínate que unha semana despois escribeche alguén e tes, claro, teño que dicir, bueno, pois quedas para o número 5. Claro, esperas outro niño máis. Se non hai paciencia, pois... No. Bueno, pois aí nos quedamos. Estou moi contenta por haber feito esta entrevista. Moitísimas grazas por concederma unha entrevista máis longa do... Moitas grazas a ti. Moitísimas grazas, de verdad, porque aínda que sea máis longa do habitual, falamos tanto de Ninatiros e deste proxecto ligado de Ninatiros que é Nativas, que me parece tan interesante. O dito, estamos aí pendientes tanto dos bolos e próximos
próximas actuacións e de o que vai a xurdir tanto de vídeos, etcétera, todo o que queredes para estos vos propósitos do 2023 con Nin a Tiros e, como non, de facerlle publicidade a ese número 4 de Nativas. Sí, bueno, pues nada, moitas grazas, un placer falar contigo. Nada, bueno, falaremos máis veces, agardamos, sí. Verémonos, etcétera. Non queda moito por facer, sí. Non só de parte de Nin a Tiros, non só de parte de Galiza Metálica, queda moito por facer así, falando, non, plural majestático para todo o mundo, moitas bandas, hai moita calidade, é increíble a calidade de bandas que hai en Galicia, é increíble, eu a veces alucino comprando algún CD, indo algún bolo, vamos, está o listón altísimo. E agora está vendo estes medios de comunicación que facían tanta falta, non? No podcast, que non había, bueno, etcétera, que se están volcando máis co underground, entón penso que ainda que queda moito por facer, estáse plantando a semente, non? Entón, daqui a algúns anos dará froito. Que así sexa, sí, señor. Bueno, unha aperta grande. Hasta loguiño, Miguel. Unha aperta, Pati. Chao, chao. Chao, chao. Soños de luz artificial que asfixia. Mantense acesa fría chama do insomnio. De novo teño que soportar os grosos muros levantados polo silencio que apenas deixan respirar, que afogan. No negrume habitan espectros, do viro rechiar las súas fauces, emisarios de cada fracaso, fanse fortes en tío. Hubo un tiempo en que las noches eran para dormir, soñar y despertar sin temores. Seguiremos despiertos hasta que amanezca. Esta hora es la peor. La llaman la hora del lobo. Dormidos tendríamos pesadillas y despiertos tendremos miedo. Expúlsame da crúa soidade, co aroma da túa esencia, atoparás as raíces da verdade. Se te asomas ao abismo da fenda, a pesar dos pesares pasados, malia que a mágoa race algúns días, o orballo sobre a hora do lobo segue a lamber o sal das feridas, como unha musa ispese un segredo que xermola a cotío, devagar das incertezas dos meus febreiros, da única dúbida do teu verán, do acibeche da prata do cabelo, que indomable busca os dedos sucar, do ato incansable deste anhelo, que durante un lustro non deixou de berrar. Morrerei un pouco menos mañá, se traes o cogo prendido da túa man, acubillados no verte da calma, sentindo o bico indica
verme como unha rata namorada dunha serpe. Pousase a luz do día, aluminio de xofre sobre a xeometría, incurable do corte. Unha patina cubriu todo dun gris crónico, matizado de ocre por fragmentos de óxido. Seguirei cavando fondo, afundido neste pozo, onde me engulirá o último grolo. Pousase a luz do día, aluminio de xofre sobre a xeometría, incurable do corte. Levo teu nome engaiolado no fondo dunha ferua do corazón. Doi a pesar dos anos, a coitelada oxidada daquela traición. Levo teu nome engaiolado no fondo dunha ferua do corazón. Doi a pesar dos anos, a coitelada oxidada daquela traición. Levo teu nome engaiolado. Escoitas Galiza Metálica. Welcome to a world where nothing is what it seems. Welcome to the fall show. They promise those who want to win. The less they have, the less they lose, and more they gain. They do not care.
Tamén tiven a inmensa sorte de poder entrevistar a Alberto Busto, vocalista, compositor e guitarrista da banda Arritmia, premiada no 2018 co Premio Martín Codas na sección de metal. Falaremos deste proxecto tan interesante que mistura o electrónico co new metal e tamén contaremos moito máis sobre a difusión que realiza nunha plataforma que é o Twitch e que fai posible que lle chegue a moita máis xente a cultura underground galega. Todo meu arredor cambiou a súa cor. Lembras o día, todo parou. Arden os ollos, necesito emoción. Unha saída, bañada de licor. Salta. Despertei, entre paredes florecen malas selvas desta puta mente. Silencio que brota, a vida en bancarrota, a vida en bancarrota. Outra páxina morta, escribí a posata da última nota. Al viscar a saída, mais eu non quería mover esta lona. Ferida, pero non vencido, decido ser o meu propio inimigo. Imagina que estou pa imaginarte a vida vestida de morta. Fundido, fundido, prohibido, pero non vendido. Imagina que estou pa imaginas na festa. Llamando a tua porta. Despertei, entre paredes florecen malas selvas desta puta mente. A noite engarda. Percorre
Ola, moi boas, estou aquí con Alberto Busto. Que tal, Alberto? Hola, que tal? Moi ben, e ti? Pois moi ben, desexando coñecerte un poquinho mellor e que te coñezan as ointes de Galiza Metálica. O primeiro de todo é que te presentes que faz dentro de Arritmia e quen son os teus compañeiros. Bueno, pues eu son Alberto Busto, que son cantante e guitarrista en Arritmia, que somos un grupo que facemos, bueno, ia dicir que facemos metal, pero creo que facemos unha mestura entre metal, electrónicas, un pouco de rap. Os meus compañeiros son Álvaro, que vai coa batería e os sintetizadores, Macío baixo e Carlos a guitarra. E bueno, eso é un pouco o que ven sendo o grupo a día de hoxe. Oye, e cando comenzou Arritmia? Contame un pouco como foron eses comenzos e ese coñecervos. Sí, pois a ver, Arritmia como é agora mesmo, como está conformado agora mesmo, como o estilo que fai agora mesmo, non hai tanto tempo, pero bueno, realmente a orixe da banda vai por alá polo 2012 aproximadamente, que nos juntamos Álvaro Macieu, que somos que sobrevivimos no grupo basicamente, e que nos apetecía facer un proxecto de caña basicamente. Viñamos de outros proxectos de punk, de rock e tal, ¿no? Nos apetecía facer pues, algo de caña e nos juntamos para facer isto e bueno, tardamos un tempo en buscar o son que queríamos e o que estamos facendo agora mesmo, pero bueno, dende aquel entón estamos xuntos e aquí seguimos, a ver canto aguantamos. Bueno, eso moitas veces non depende solo do gusto dun, senón a propia vida, porque xa sabemos que sí, moitas veces a vida dos grupos pois depende das vidas persoais, non, dos componentes. Pero bueno, si resististes hasta agora, eu creo que agora en adiante vai a ser a vosa forma de encontrar a forza, non, de sacar para adiante o proxecto. E contame un pouco que é o que queredes sacar, o que queredes expresar nas vosas letras? Bueno, as letras, aí esa parte tócame a min, porque me deixan a min, ou porque eu non lle deixo o resto. Pero bueno, é un pouco... Non hai unha temática directa no grupo que digas ti imos falar desto en todas as cancións, senón que vemos un pouco, pues, dependendo da época. Por exemplo, en pandemia compuxemos parte do último disco que sacamos, e aí sí que hai letras pois que ao mellor falan un pouco de saúde mental, depresión, ansiedade, sobre todo na pandemia. Temos outra parte moi marcada de unha parte máis social, máis política, e un pouco, pues bueno, hai outras letras, pues ao mellor de momentos de estados anímicos meus concretos ou de cousas do día a día, vamos. Entón, tampouco temos unha política definida, non, de dicir, este grupo fala disto, non, aí tocamos un poquinho de todo. E esa mistura de electrónica, de onde vos ven, en que referencias ou que referentes tedes? Bueno, a ver, ao final somos persoas individuais e cada un ten así un pouco máis os seus gustos. Se lle preguntaras ao baixista, probablemente che diría que el lle mola o punk e pouco máis, non? Pero sí que é certo que na banda, pois bueno, temos bastante gusto por o primeiro por grupos de metalcore, grupos pois nas orixes como poden ser deste estilo, pois non sei, Linkin Park ou Slipknot ou cosas por estilo, non? E a día de hoxe pois bandas máis recentes como Enter Sicario ou Bring Me The Horizon, bueno, grupos deste estilo, e logo que tamén, a parte da electrónica, pois nos gustan grupos de toda a vida como Prodigy ou Chemical Brothers, non? Entón, atopamos, ou buscamos durante tempo, tardamos en atopar xusto a mestura que queríamos facer entre as dúas cousas para meter ya a raiva e a enerxía do rock ou do metal ás cancións e a ver poder tamén implementar bases de electrónica, sintetizadores, e bueno, aí andamos. Non sabe descontar unha melodía que me pode liberar. Algo máxico, algo apretado aquí adentro, non me deixa voar. Será o último intento, non me deixa ni pensar. Enigmático, como a terra que cobra o teu triste final. Ollar o mundo caer sen facer nada, ser a orixe do furacán coas mans atadas. Ollar o mundo caer sen facer nada.
a deixes pasar. É unha fantasma que me pode afogar. Mira como late, mira como vibra, boom, boom. Mira como xira todo, boom. Sempre dormiu aquí ao meu lado, nunca vi despertar, mais tenme acorralado, non me deixa ni pensar. Sintomático, sintomático, como ver que non chega o meu triste final. Ollar o mundo caer sen facer nada, ser a orixe do furacán coas mans atadas. Ollar o mundo caer sen facer nada, converterse no furacán, vidas rachadas. Jogada, mundo esquizofrénico. Última jogada, mundo esquizofrénico. Última jogada, esquizofrénico. Última jogada, mundo esquizofrénico. Olhar o mundo caer sem fazer nada, ser a orixe do furacán coas mans atadas. Ollar o mundo caer sen facer nada, converterse no furacán, vidas rachadas. Isto de cantalo en galego, de quen foi a idea ou tiñades moi claro dende o principio? Sí, bueno, que eso ni siquiera foi unha opción de debate porque é o noso idioma, basicamente. Eu medrei nunha familia galego falante. Sí que é certo que supoño que un pouco como nos pasa a moitos dos que vivimos en cidades de cativos, cando chegas á escola, non? Sobre todo que foi unha escola de curas onde o galego estaba un pouco de lado, pois te replantexas cando eres cativo. Bueno, non é que te replantexes, é que basicamente comezas a falar castelán na escola porque é o que che falan, e con 4 ou 5 anos non pensas moito máis alá, non? Pero cando formamos este grupo xa tiñamos unha idade e evidentemente non foi unha opción facelo noutro idioma porque neste caso é o meu. Entón, para min é algo absolutamente normal falar en galego. Non hai ninguna intención política ni nada polo estilo, non. Escribo en galego porque falo en galego e porque vivo en galego, non hai moito máis. Bueno, pero non hai tantas bandas que o fagan en galego, por eso che preguntaba, porque ao fin e ao cabo chama a atención, porque aínda que somos, eu creo que unha comunidade riquísima en músicos e en estilos, non hai tantos que vayan por ese camiño. Así que sempre é de agradecer que haya grupos que utilicen a súa lengua mai, penso. E, bueno, algo que tamén che quero preguntar é da actualidade, que o que sacastes e que o que estades agora mesmo traballando? Pois agora mesmo estamos traballando en pechar datas, básicamente. Está a nosa produtora co teléfono a tope pechando datas cara a verán, sobre todo. Faremos algunhas salas en inverno. Bueno, isto creo que ainda non é público, pero bueno, en Galicia ímos facer só unha sala bueno, xa contaremos, pero ímos a ir probablemente tamén a facer algunha outra. E o que estamos agora mesmo é presentando un disco que non ten ningún ano. Entón, a nivel de facer música estamos compoñendo, pero probablemente ata despois do verán ou así non saquemos nada novo, porque ainda temos que exprimir isto que acabamos de sacar, porque saiu tamén unhas circunstancias un pouco raras de post-pandemia, con poucos concertos todavía. Entón, agora é cando realmente está empezando a funcionar de verdade o disco. Contanos un pouco como foi sacar adiante estos vídeos tan chulos. Sí, bueno, o tema dos videoclips
partamos da base de que en Arritmia, no noso grupo, facemos nós todo, de gravarnos, masterizarnos, editarnos, a tamén o que son os videoclips. Temos a sorte de que Álvaro, o noso batería, traballa no audiovisual, e que, nós un pouco sabemos de que vai o tema. O disco foi grabado íntegramente nas nosas casas en pandemia. Quero dicir, eu gravei as guitarras e as voces na miña casa. Todos temos un pequeno estudo na nosa casa, digamos. E isto tamén nos axuda moito a hora dos videoclips. Sí, os videoclips realmente creo que se pode dicir que son bastante potentes. Tamén en parte porque como faz ti mesmo, botalle as horas que lle queres botar, tes moi clara a idea, podes compoñer pensando nas imaxes que queres transmitir no videoclip. A ver, facer as cousas ti mesmo ten moitas ventajas. Ten outras desventajas, como que te comes un traballo brutal durante un par de anos. Pero ao final o produto que ao final é plenamente Arritmia. Non hai unha intervención externa de ninguén que faga un videoclip, nin que masterice, nin que... Traballamos así desde sempre e aparte que nos axuda a aprender a facer cousas cada vez mellores. Sen dúbida, é un produto 100% voso. E sobre o nome, que me contas? Por onde ven? Bueno, pois o nome era que porque cando montamos o grupo éramos un pouco máis novos, digamos, un pouco máis inconscientes. Sempre o conto, é unha anécdota simpática. Unha vez un rapaz que dicía que sabía tocar o baixo, pero non sabía tocar o baixo, apenas non tiña ritmo, basicamente non tiña ritmo. Entón aí veo a Arritmia e quedou así. Puxémoslo en inglés porque naquele momento en galego, en castelán estaba registrado, e agora penso que tamén. Posiblemente foi unha mala decisión facelo así, pero éramos novos e así quedou. Rematouse a fe, a foto che escoitei. Unha familia resiste en Palestina e un puto yanqui revisando en cada esquina. A fina liña entre a prensa e a realidade. Fillos de puta cotizamos e cara unha verdade. Sodes culpáveis deste estado de ansiedade. Vendemos en control armas de destrucción. Fecha os ollos e respira a última vontade. Adrenalina convertida en ketamina e un mexicano buscando algunha saída. Fora fascismo de América Latina, capitalismo que aconsella e adoutrina. Mudaremos la voz, queimaremos la voz, xuro todo vai cambiar. Somos la luz que nos cría. Alza la voz por sempre, buscar outro final. Xuro todo vai cambiar. Tic tac, karma. Miseria que recollo dentro dun contenedor. En Occidente un sorriso significa horror. A vida expira buscando unha saída. Brazos abertos navegando a deriva. Mira mamá, mira papá, non podo respirar. A vida foga, preta e mata neste lugar. Na escola todos din que son un tipo peculiar. Papá pensa na botella, mamá en escapar. Sen comida na neve e a drama familiar. Tic tac, tic tic tac, tic tac. No hay saída. Mudaremos la voz, queimaremos la voz, xuro todo vai cambiar. Somos la luz que nos cría. Alza la voz por sempre, buscar outro final. Xuro todo vai cambiar. Tic tac, karma. Primeiro día neste todo mundo criminal. Nacido morto deste lado cuesta prosperar. Marcado pola cor, marcado polo mar. Alma sen nome, ollos en vida e vida sen paz. Primeiro día neste todo mundo criminal. Nacido morto deste lado cuesta prosperar. Marcado pola cor, marcado polo mar. Alma sen nome, ollos en vida e vida sen paz. Mudaremos la voz, queimaremos la voz, xuro todo vai cambiar. Somos la luz que nos cría. Alza la voz por sempre, buscar outro final. Xuro todo vai cambiar. Tic tac, karma. Mudaremos la voz, queimaremos la voz, xuro todo vai cambiar. Somos la luz que nos cría.
Moi ben, pois moitísimas grazas. A verdade é que foi un placer escoitarche falar de Arritmia e agora queroche tamén preguntar sobre o proxecto que desenrolas en Twitch para que a xente poida coñecer mellor a gran labor que estás a realizar, porque dende Galiza Metálica facemos o posible para sacar adiante outro tipo de medios informativos que tamén se adican, igual que Galiza Metálica, a potenciar o underground galego. A base de que eu son un friki, vale? Dende hai moitos anos consumo Twitch, que xogo moito en videoxogos, é unha plataforma na que levo máis anos dos que Twitch se fixo conhecido, digamos, vale? Ao mellor 10 anos, polo menos. Entón, medrei prácticamente vendo a xente streamear videoxogos, vin como a plataforma me daba e se orientaba a outros lugares, sobre todo en pandemia, non? A programas deportivos, programas musicais, sempre que tocaban directo, e vinlle sigo ya vendo unha saída brutal. Aporta algo que non pode aportar a televisión ou a radio, que é unha interacción absoluta coas persoas en cada momento. Ti tes un chat diante, ti podes acceder a pinchar o videoclip que che dé a gana, a xogar coa xente que está no chat a algo, a fazer unha chamada a outra persoa. Entón é moi interactivo e dinlle moitas posibilidades. Apetecíame facelo, e realmente me plantexei que cousas eu sabía facer na miña vida, que non son moitas, non? Eu sei de videoxogos, que xa había moita xente facendo cosas de videoxogos en Twitch, entón non me motivaba. Sei un poquinho de baloncesto, pero tamén había bastante xente, e o que sí que sei bastante é de música galega. Primeiro, porque levo neste circuito durante anos, porque teño moitos anos dentro do circuito, e porque como público son consumidor habitual de festivais galegos e de concertos aquí, non? Tentei, no, en abril a canle un día pensando que non ia a ver nos directos, porque realmente, bueno, que supoño que ti que tamén te dedicas un pouco a esta, a ver que é complicado, non? E sobre todo nunha plataforma como Twitch, na que parece que só poden acceder xente nova, porque parece que para xente que supera os 30 anos é como todo é para nenos, bueno. Pero sorprendeume, porque realmente dentro do primeiro directo hubo bastante xente, e agora mesmo, mira, nós estamos facendo esa entrevista, estamos nun pico altísimo. No último directo creo que tivemos unha media de 150 espectadores durante unha hora. Para Twitch é unha media bastante alta. Son reproduccións, despois en diferidos se traducen en 1000. Entón, bueno, está funcionando ben e ao final non hai máis motivación, pois iso que diste, ensinar un pouco que se fai aquí, pero tamén divertirme, non o fixen como algo altruista de dicir, vou axudar, non, fixen porque me gusta falar disto e porque me gusta falar disto coa xente. Está creando unha comunidade chula e aí estamos. Creo que é importante este tipo de canles para chegar máis o artista ao público, non crees? Sí, había tamén hai unha parte en Twitch que me parece importante, que non é só xa darlle visibilidade aos grupos, sino tamén traer a grupos que quizás xa teñen esa visibilidade e poñelos a falar como persoas tomando algo nun bar e coas que a xente pode interactuar. Poñoche exemplos, eu non sei, ao último directo fui con Tanxugueira, estivo Gabri de Guitarría, Nervo da Rebelión do Inframundo ben super a menudo, grupos que realmente teñen moitos fans e que mola moito velos con plena naturalidade, falando de cousas cotiás e que a xente está nun chat e lles pode facer preguntas e les respostan. É algo que non solamente para grupos que están comenzando, sino para xente que está vindo, xente reputada, pues que chegou a ir tan Xugueiras ou da Banda da Loba, non? Xente que xa están xendo palcos ben grandes e que o público os poida ver nun momento natural, non? Que non é encima un escenario, pues algo que a mí me motiva e me gusta mogollón. E encima, pues como a maioría son amigos e amigas, para mí é moi sincero, porque ter unha conversa con eles como se estiveramos nun camerín. Supoño que é pouco utilizado o galego para facer este tipo de canles, e moito menos dedicada á difusión da música galega. Hai algunha canle máis, pero somos moi poucos. O certo é que hai un campo moi grande que alguén de medios públicos debía ser consciente e non nos están aproveitando. Agora mesmo, falando de música en galego, creo que estamos outra canle que se chama Rincón de Daniel, que fai algo similar ao que fago eu, vale, cada un co seu estilo, pero ao mellor eu un punto de vista un pouco máis de músico e un pouco de punto de vista máis de público, que tamén está moi guai verlo así. E logo a CRT ten unha canle de Twitch que para meu gusto aproveitan moi pouco, porque eles teñen unha repercusión altísima, eles teñen miles de ou centos de miles de seguidores nas redes sociais e poderían estar facendo contido cultural enorme, pero non o fan como non o fan tampouco na radio televisión pública, porque demanda que man. Bueno, realmente hai un campo grande, pero somos poucos, en galego somos moi poucos, e logo hai algo que se está pedindo desde hai tempo, e que Twitch concretamente non recoñece o galego como un idioma etiquetable na súa plataforma. Iso é importante porque o catalán, por exemplo, ten etiqueta, entón ti entras en Twitch, buscas streams en catalán e vai sair un listado, ti en galego non podes buscar, ou pos que non tes idioma, pos que o faz en castelán. Entón
un hándicap, pero é un hándicap dunha pescaría que se morda a cola, porque ao final, como non hai moita xente streameando en galego, Twitch non colocas etiqueta. E como Twitch non colocas etiqueta, pouca xente se anima a facelo en galego. Entón, bueno, somos un pouco nicho, pero medraremos. Estás a facer algo pioneiro e tamén con moi boa resposta, como dos sorteos que fixeste recentemente. Contame como foi. A ver, ao final, o que se ofrece esta plataforma, basicamente, que se ti tes un pouco de control de informática, que ao final é o meu traballo, porque aparte de músico, son informático, porque a música non dá, a mí polo menos non me dá para comer. Se ti tes un pouco de control e sabes realizarte en vivo, de la realización de espeas e demais, tes un potencial enorme. Ti podes pinchar videoclips, ti podes facer videochamadas, podes facer mil cousas, ¿no? Entón, ocorreuseme en un momento dado por Nadal facer un sorteo de que quixera colaborar, de grupos e grupos, tendas, festivais que quixeran colaborar, pois simplemente que sería, pois bueno, se un grupo con unha camiseta, pois oye, escoitamos un par de videoclips, falamos deles, a xente os coñece, vemos redes sociais, que tamén o podes facer no directo, e despois sorteamos unha camiseta dese grupo. Claro, eu puxen isto nunha story en Instagram, e eu pensei que me iban a escribir 4 ou 5 grupos, que faríamos 4 ou 5 sorteos e xa está. Bueno, a realidade é que creo que fixen 127 sorteos, que estiven 10 horas sorteando cosas entre 2 días, porque se me foi das mans, porque prácticamente todos os festivais de aquí e moitísimos grupos. Alegro que así foi un éxito a nivel de público, hubo moitísima xente, por lo que falei con grupos e festivais, parece que a eles tamén lles veu ben, porque os grupos recibiron nova, por lo que me comentou algún deles, podo dicirlo, penso, porque somos amigos. A Candeloria, por exemplo, me comentou que mentre facíamos o seu sorteo que venderon 20 entradas un domingo, que non é normal facelo en 10 minutos, non? Un placer, nada, quedamos pendientes porque próximamente teremos a túa propia sección aquí no Galiza Metálica para darlle máis visibilidade ao que faz. Moitísimas grazas, Alberto. Perfecto, moi ben, moitas grazas, un saúdo. Chao, chao. Vai polos que non están. Recordos no meu presente, ti mirada fría e eu mirada ausente. Urgente, un precipicio, enxutos agarrimos, envoltos nunha mentira. Ti cabeza alta, unha llana esquiva. Que me miras ti, que me miras ti, que me miras ti, que me miras. A nosa voz, unha razón, a única opción, contar para vivirlo. Entretienos, unha canción, invitados a feados malditos. Un salvaxe a deriva fundirá miradas que non pintan nada, cegos ollos que non deixan de escoitar. Nos atrapa y nos deja caminar, recordando que no somos nada, platos rotos en la mesa al cenar. Castigados por contarles la verdad, del camino borrar las pisadas que nos unen en el mar. Despojados de prejuicios y al final en la recámara hay una bala que dispara libertad a su cara.
En a sección de Cita co Underground de Óscar de Barbarian Prophecies vainos a falar do Napalm Fest da edición After Christmas e vainos a contar como foi este fin de semana pasado que tiveron aí un pequeno problema con cochambre por problemas de saúde non puido ir ao festival. Así que as portas abriron un pouquiño máis tarde e tuveron a corteza inhumana Black Death Metal de Vigo, Sons of Decay de San Sebastián. E tamén nos vai a falar que o próximo día 21, acordadevos, apertura de portas ás 20:30 horas e comenzarán os concertos ás 9, Burn to Death de Xixón, Black Death Metal e Mor Súbita, os burgaleses, que fan death metalcore. Acordádevos que podedes traer alimentos non perecedeiros para o Banco de Alimentos de Lugo e axudar, como non, o Frente LA Santuario Animal. Animádevos, por favor, acordádevos sempre de apoiar a festivales tan solidarios como é o Napalm Fest. Dende Galiza Metálica queremos mostrar o noso apoio incondicional para o Napalm Fest e todos aqueles festivales que se fan na Galiza e que teñen un fin tan solidario como este. Boas, aquí Óscar dende a cidade amurallada de Lugo. Novamente regreso para unha nova cita co Underground. Nesta ocasión vou facer un pequeno resumo do festival que fixemos onte aquí en Lugo, en Sarria, concretamente no Buril, nunha edición especial do Napalm Fest que se chama Nightmare After Christmas. E bueno, salientar sobre todo ou agradecer primeiro, en primeiro lugar, a Pati, Galiza Metálica, Filipe con SOS Metal Radio Show e Jaco con Rouco Son, que actualmente son o triunvirato de medios que están apoiando semana tras semana, mes tras mes, todo o que é o metal underground e sobre todo aquí de Galiza. E tamén unha mención especial quería dicir para os compañeros e compañeras de Metal Defenders de Molins de Rei en Cataluña, que, bueno, teñen unha asociación ali moi coñecida, co que estou empezando a colaborar a través do Napalm Fest. Eles ali montan un festival, entre outras actividades, bastante coñecido que se chama Move Your Fucking Brain, co que levan xa 20 anos, así que se non o coñecedes, pois invitemos a darles un vistazo e apoiarlos. Bueno, sin máis, vou empezar co que sucedeu onte, a pesar da choiva, do malísimo tempo que fixo, unha noite bastante terrible. Pois, bueno, a afluencia de público foi a esperada nun evento underground, podía ser un pouco máis, pero, bueno, intentamos facer como podemos para traer a xente, pero, bueno, non depende solamente de nós, así que, pola nosa parte, agradecidos a todos os que se achegaron onte ao festival, colaborar connosco, os que deixaron comida non perecedeira, os que puxeron diñeiro no bote que tiñamos para o Frente Santuario Animal. E, bueno, salientar tamén que, lamentablemente, pois non contamos con unha das bandas que por problemas persoais pois non poderon acudir ao festival. Tivemos buscando pois saber se podíamos sustituir a banda por outra no último momento, pero, bueno, debido que pois o que era o tempo que tiñamos era con 24 horas prácticamente, pois era imposible, así que decidimos que o festival fora solo de dúas bandas, empezar un poquinho máis tarde. E, bueno, a banda que abriu o festival foi Corteza Inhumana, Black Death Metal de Vigo, formada no 2007, que, aunque, bueno, ten múltiples influencias, a mí personalmente gustame moito, sobre todo a composición da guitarra, porque creo que aporta moita variedade na estrutura das súas cancións. É moi interesante e tamén importante decir que na batería un dos seus membros, Chomi, que é un personaje bastante coñecido aí en Vigo, entre outras cosas porque ten a súa, digamos, asociación persoal ou o seu proxecto persoal que é Loita Underground, co que está apoiando o que é a música underground galega xa desde fai bastante tempo. Inclusive, cando estuvo na hostelería, que todos nos recordaredes seguramente a xente da zona de Pontevedra por o bar Frenopático. Que non tocou no bar Frenopático? O que non tomou os seus míticos chupitos ali? Así que, bueno, eso, sin máis, pois unha banda xenial, era un directo moi bon. O son estuvo, a verdad, que moi ben, gustoume moito. Bueno, despois os seguintes foron os de San Sebastián, uns colegas que temos xa fai moitos anos, que tamén son unha banda formada por músicos xa coñecidos da súa zona, que están en moitas bandas como poden ser Histólisis,
Ras, o baixo de voces está Fresh, que é un mítico de underground de San Sebastián, que é un dos rapaces que leva a sala de concertos Mogambo. Así que, se algún día ides ali ou tedes unha banda e estáis interesados en tocar, contactade con Fresh, buscade nas redes sociais Mogambo e preguntade por el, que é, digamos, o encargado de levar o cotarro ali. Pois esta banda fan black death metal con partes de greencore, con partes de thrash, moi ben tocado, moi agresivo, teñen un directo realmente que merece a pena velos. Sinceramente, creo que unha das bandas do seu estilo, das máis, por lo menos en directo, das máis guais para ver. A batería é brutal, a agresividade e enerxía do seu directo, increíble. Esta semana que ven temos a seguinte parte do festival, no que estarán Burned to Death, que é unha banda de nova creación de Asturias, son de Xixón, é unha banda moi boa de black death metal extremo para a peña que lle mole, pues, bandas como Belfegor, dese palo, sabes, dos primeiros Behemoth, unha banda moi extrema, moi boa, a min gustame moito. É que sufriu varios cambios, ainda que sea unha banda recente, pues, sufriu varios cambios de formación, así que son interesantes de ver. Despois tamén estarán conoscos burgaleses Morsúbite, unha banda, creo que das mellores de metalcore ou deathcore a nivel estatal, é unha pasada, moi interesante de ver. E, bueno, estaremos con Barbarian, como sempre, facendo de anfitrios e vendo o espectáculo. Así que, sin máis, convido vos a todos a vir ao evento, a apoiar, ter comida non perecedereira que donaremos ao Banco de Alimentos de Lugo. Estarán as compañeiras do Frente Santuario co seu stand o próximo día, pois, vendendo o seu merchan para que lles podedes comprar e apoialas directamente. E, bueno, os concertos empezarán as portas ás 8:30, os concertos hasta as 9 non empezarán. Este sábado pasado empezamos un pouco máis tarde porque, bueno, debido a que faltaba unha banda e ao ver o tempo como estaba con a choiva tan intensa, decidimos esperar un poquinho máis para ver se animaba un pouco máis o público. Así que, bueno, sin máis, este é o meu primeiro resumo do acontecido. Agardo vos a todos o fin de semana que ven en Puril, Sarria. Infinitas gracias a Pati de novo por darme este pequeniño espacio para falar un poquinho de underground. Bueno, esta semana, a semana que ven, pues falaremos outra vez do acontecido durante o festival. Bueno, contaré algunhas claves ou algunhas, digamos, a miña opinión sobre a escena underground. Cousas que eu coido que poden ser interesantes para xente que ten bandas, que me escriben moitos para a hora de buscar concertos, como buscar enlaces, ou que queren tocar cas súas bandas, como presentarse. Vamos a ver, como podo decir, vou explicar un pouco desde o meu punto de vista como presentarse, pois, ante outras bandas ou ante xente que este promovendo ou que faga de promotor de concertos. E, bueno, nada máis, un saúdo a todos, o dito, invito vos ao Napalm Fest a escoitar Galiza Metálica e apoiar a esta xente que está apoiando sempre a underground dos medios. Grazas a todos. Yeah.
nuestra lucha quedará. Sé que el tiempo no perdona y otro
Por último, tamén quero presentarvos a unha muller na miña sección de Mulleres Galegas Cañeras, unha sección que, como ben sabedes, intenta crear referentes para que outras mulleres e homes poidan coñecer a gran riqueza de artistas mulleres que temos aquí na Galiza. E hoxe quero vos falar de unha muller que é Vilagarcía, pero ten raíces arxentinas e reside actualmente na provincia de Lugo, nunha zona pequena no rural. Esta muller vennos a falar da súa traxectoria, que é ben interesante, e sobre todo de como perseguir os soños e de como facelos posible. Hola, moi boas, estou aquí con Catuxa Salom. Hola, que tal, Catuxa? Hola, moi boas, moi ben, aquí, Agustiño. Bueno, a Catuxa témola ao outro lado do gran charco, está ahora mismo por Argentina, verdade, Catuxa? Sí, cheguei hai 2 semanas e aínda me queda un pouquiño de viaxe, estou aquí disfrutando ca familia e, bueno, viaxar un pouquiño tamén coñecer estas terras que son maravillosas, a verdade. O primeiro, o que lle pregunto a todas as miñas entrevistadas. Cando comenzou en ti o amor pola música, Catuxa? Pois, partindo de que seguramente casi todas respondemos o mesmo, obviamente comeza na miña infancia e, bueno, pois teño moitas lembranzas no coche indo á escola, escoitando música, e tamén cando era moi pequena, tiña, non sei, 2, 3 anos, me subían enriba da mesa e todos os familiares me gritaban que cante la cá a ti, que cante la cá a ti, como animándome a cantar. Entón, pois, teño unha relación ca música moi boa, moi sana, porque para min sempre foi motivo de reunión e de alegría. Nese ambiente musical de que cante la Cati, que é o que cantabas? Pois cantaba todo tipo de cancións. Eu medrei con Mercedes Sosa, con Spinetta, con moito folclore argentino. E, bueno, esas foron as miñas primeiras influencias, poderíamos dicir. En este caso, María Elena Walsh tamén é unha cantautora de cancións infantís que tamén é bastante coñecida en España, pois ela foi eu creo, as primeiras cancións que sabía de memoria eran de ela. Ou sexa que tuveches unha infancia moi musical e por encima tiñas unha voz bonita porque a toda a túa familia lle gustaba que ti cantaras. Sí, supoño que eles me veían que me ponía contenta a cantar, entón dicían, veña, pois que cante máis, sabes? Bueno, aparte deso, algún tipo de referente na túa familia, un pai, unha nai ou a mesma familia en sí que lle guste moito a música? Polas ambas partes hai bastante música, tanto pola miña parte materna como paterna, sempre todos tocan instrumentos, non son músicos profesionais, pero sí que sempre houve piano na miña casa, guitarras, bombos, e as reunións familiares sempre xiraban en torno á música, sobre todo na miña familia paterna, que teñen bastante arraigado folclore de alí, entón pois sí que había bombos e guitarras todo o tempo. Eu vin unha aldea a vivir unha vida tranquila. Eu vin unha aldea a vivir unha vida tranquila. É único que eu quero, caramba, unha vida miña. É único que eu quero, caramba, unha vida miña. Cansada do ruido dos autos e sempre andar ás presas. Cansada do ruido dos autos e sempre andar ás presas. Prefiro plantar uns allos que traballar para calqueira. Prefiro plantar uns allos que traballar para calqueira. A medida que fuches medrando, recibiches algún tipo de educación no cole ou empezaches xa na adolescencia a descubrir outra música? Contame un pouquiño. Pois, bueno, aparte de sempre estar rodeada de familia bastante musical, empecé clases de piano na escola de música e a verdade é que estaba un pouco frustrada porque eres moi pequena e o que se dan nas escolas de música é como que non entendes, sabes? É como leer, solfeo, que é necesario, pero unha nena de 8 anos non son músicas que te cheguen porque non as entendes, entón pois estaba un pouco frustrada con a escola de música. Deixei piano despois de 4 anos e o ano seguinte, arrepentida de deixar piano, me metín en canto e en guitarra.
Entón, pois xa dende aí era unha escola de música máis pequeniña e a profesora era super guai e podíamos escoller as cancións que queríamos aprender. Entonces pois empecé con Avril Lavigne, para que te fagas unha idea, sabes? En plan, no, eu quero esta de Avril Lavigne, para mí era un soño nesa idade de poder tocar o que ti queres tocar, sabes? Porque aparte o oído se axiliza moito máis. E aparte que tocar o que ti queres sempre moito máis emocionante que tocar o que che mandan, claro. Claro, logo xa te vas educando, ¿no? Pero ao principio eu penso que é moi importante que para conectar coa música sexa algo que te conecte, porque senón aí, bueno, pois sería un debate, pero creo que aí as escolas de música pois teñen que darlle bastante caña. Claro, e na túa adolescencia, que é o que escoitabas aparte de Avril Lavigne? Que é o que... Pois moito punk rock. Sinceramente, moitos. Aparte, a miña adolescencia me pillou con internet. Entón eu lembro tardes enteras estudiando música. O sea, non música, digo, grupos de música, en plan, anos 80, Sex Pistols, Stereophonics, non sei, empecé a formarme eu sola dunha maneira autodidacta de, a ver, que había nos 80, que había nos 60. E así foi un pouco a miña adolescencia, como bastante... investigando moitas músicas que non entraban dentro do mainstream, poderíamos dicir. Ou seja, que fuches un autodidacta para culturizarte co que a ti che gustaba, cos sonidos que a ti che gustaban. E por que esa atracción hacia o punk rock? Supoño que buscaba cousas que se saíran un pouco da norma, ¿no? Que buscaran máis romper, moi energizantes, música aí cañera, que dicían tacos. Eu lembro, aprendí moitísimo inglés, moito máis que na escola, gracias ás cancións que escoitaba, porque eu me lembro que me descargaba as letras, as aprendía, buscaba traduccións de palabras, moitas cousas, ¿no? Que ao final pois te motivan e así teño esta cultura, porque a busquei gracias a internet, que apareceu nesa época, no? O Google. Sí, a verdade, claro, porque ti eres xa unha nativa digital, non? Que é como se chama agora os que nacedes con internet e con Google, claro. Bueno. Sí, me pillou no medio, pero claro, a adolescencia me pillou con Messenger, imagínate. Que ponías, sabes, as frases de grupos de música que te gustaban, e bueno, esas cousas. Fuches a conciertos, empezaches a buscar esos grupos no teu arredor que tamén che dixeran algo, ou como foi o avance hacia a túa xuventude? Supoño que eu estudiei teatro e paralelamente que estudiaba teatro eu tocaba cando fui a estudiar para Madrid, tocaba con algúns grupiñas por ali. E claro, tocábamos moito na rúa. Entón, para tocar na rúa moitas veces tes que tocar cousas que lle guste a xente, que sexan coñecidas. Entón, pois aí entrei no mundo dos boleros. Empecé a coñecer a música latinoamericana de Centroamérica, máis ben. Entrei no mundo dos boleros. E aí foi un descubrimento de armonías, unha locura. A verdade, moi fascinante o mundo musical de Centroamérica, ¿no? O bullerengue, ritmos de palenque, ¿no? A cumbia, todo esto. Que guai, e me estás dicindo que... Porque, a ver, a túa infancia, onde residías na túa infancia? Que non che preguntei, por certo. Sí, a miña infancia en Vila García. E despois, con 17 anos, fun a Madrid a estudiar e a seguir formándome. E ali, polo que vexo, pues, empezaches a ter relación con rapaces e rapazas que eran músicos e empezastes a tocar na rúa, non? Exacto, sí, tocábamos moito na rúa, moitísimo. E aí onde aprendes, es que as tablas están na rúa para os músicos. Notase moito cando ves no escenario, músicos notase cando tocaron na rúa. Eu noto moito porque hai como un desparpajo, hai algo aí moi encendido de conectar ca xente. Sin dúbida. O digo porque é unha boa escola. Eu vinte en directo e a verdade que é encantadora e sobre todo, pues eso, ese desparpajo, esa desenfado e esa gana de facerllo pasar ben a xente é super palpable nos teus espectáculos. Pero... mira, gracias. Sí, gracias. Sin dúbida. Mais o que me interesa é en que momento ti pasas de tocar na rúa e de seguir con esas clases de teatro a de pronto voltar para Galicia e de pronto montar o que sería o teu propio proxecto persoal. Pois foi hai 2 anos foi
pois en plena pandemia, xa sabes. Estábamos aí todos un pouco bloqueados, atrapados, e, bueno, pois eu xa me dedicaba a música. Ao final o teatro, pois, o deixei, porque me iba mellor ca música. Bueno, pois, durante a pandemia, pois, dices que fago aquí, na cidade, tanto tempo atrapada, non me dá nin para forrar, e sempre tes o soño idílico, porque idílico de ir a vivir ao campo, era o meu soño, non? E dixen, bueno, pois deixo a música, eu ando aquí, veña, me vou vivir ao campo. Pois estando no rural en Galicia, que viñen para aquí hai 2 anos, pois claro, é como que cando algo te chama, e ao final, pois, por moito que eu non quería, pero por moito que pensaba que iba a deixar de facer música, pois nin de coña. E xa estaba, creando cancións ali na aldea, e surdiu este mundo, supoño que de tantos anos, escoitando tantas músicas diferentes, pois, reconectando cas raíces, a máxia de estar en Galicia tamén, non? Nunha aldeiña en Lugo, toda a natureza ali que é impresionante, pois surdiu este proxecto. Bueno, contanos un pouquiño de que vai o proxecto de Catuxa Salón, porque a verdade é que eres unha persoa que a mí me resulta realmente como un referente, porque cantas en galego, faz cancións moi divertidas, moi feministas ao mesmo tempo, moi reivindicativas sobre a propia cultura e sobre o rural. Por que ese conxunto e que é o que queres expoñer tamén? Supoño que é resultado das miñas vivencias e intento ser moi fiel a min mesma cando fago cancións, no sentido de que sexa auténtico, que sexa real. Bueno, pois non hai moitas artimañas. A miña familia é argentina, teño no meu imaginario musical teño moita música latinoamericana, bueno, pois estaba nunha aldea en Galicia, pois dunha maneira natural xorde isto, e non o fago pensando, veña, unha canción feminista, unha canción, é como que son así, entón pois sale así. Supoño que se vou cambiando ao longo dos anos, pois sairán outras cancións, porque a miña premisa é nunca deixar de ser eu mesma, de facer o que eu sinto que é. Maravilloso. Non o deixes nunca, que eu creo que é o máis importante. Bueno, tamén dicir que tocas todo tipo de instrumentos, eu vinte facer loops con diferentes instrumentos e crear así as túas melodías. Actualmente sigues traballando así ou tes músicos en directo ou como é? Pois o formato que ti falas, con looper, e logo teño outro formato que empezou este ano, bueno, o ano pasado, 2022, que somos unha contrabaixista, Judith Almeida, unha percusionista, Lucía Cortiñas, máis eu. E vamos as tres, e elas son impresionantes. Aparte de tocar increíble, cantan impresionante tamén, e creo, pola miña sensación dos concertos, é que se crea algo moi especial, moi guai. 3 mulleres no escenario é unha pasada, para min é unha pasada. Sin dúbida. Xa teño ganas de ver ese novo formato. E nada, xa chegamos ao final. Sí. Me gustaría tamén preguntarche por último, que lle recomendarías ti ás persoas pois que de pronto, pois eso, fan como a ti, un cambio de rumbo total na súa vida e creen en elas. Que crees ti que lles podes decir para empuxalas un pouco? Pois eu lles podo dicir que fagan o que máis medo lles dá. Tens que facer o que máis medo te dá. Se o que máis medo te dá é cambiar drástico, pois fai iso. Se o que máis medo te dá é quedarte, pois quédate. Porque aí é onde está o riesgo e onde posiblemente veñan as sorpresas. Eu sinto así. E oye, podes nos adiantar algunha data ou algo que poidamos ver neste 2023 que xa está comezando, vamos, que xa comezou? Pois por agora estamos formando a xira, estánse pechando os concertos, pero por agora pois estamos agardando a pechar as datas do verán para poder facer o comunicado, así que haberá que esperar un pouquiño, pero bueno, en febreiro xa hai concertos, xa o digo. Moi ben, pois estaremos moi atentas, sí. Todas as ointes de Galiza Metálica aquí esperando a ver a Catuxa Salón e a escoitarvos en directo a ese novo combo. Moitísimas grazas, de verdade, Catuxa, por esta entrevista. Grazas a ti, Pati. Graciñas. Apertas, chao, chao. Escuras voces na túa cabeza, comenzas a escotar. As regras son túas, ándate con ollo.
chas queren quitar. Non te quedes de brazos cruzados, tes que reaccionar. Parientes e vecinos, espidos y nada, ponte tensión. Cogote los porcos, sales a rúa a cazar. Caullada perdida, comenzas a matar. Perros velos e heridos misturados con psicose y la encarrase. Agonía e morte o polo solagado por los ríos de sangre. Unha vida tranquila, tiñida de loito por la culpa dun tarado. Heredeiros tanatorios, moscas e vermes, frotas de mans. Cocotero dos porcos, sales a rúa a cazar. Caullada perdida, comenzas a matar. Sales a rúa a cazar. Caullada perdida, comenzas a matar. Contemplando a súa obra, o lume rasa a su casa, deitado na cama, agardando o final. E máis nada, espero que de verdade que vos gustara moitísimo o programa. Estou con ganas de que este ano 2023 sexa realmente un ano ben fermoso para o Galiza Metálica, ben fermoso para a música en directo e ben fermoso para todas vos que estades a escoitar. Moitísimas grazas por estar aí. Recordarvos que Galiza Metálica é un programa en podcast que se encontra nas plataformas de iVoox e Spotify e que sae na 106 FM de Antena Miño en Braga todas as noites da segunda a terceira feira. Tamén recordarvos que Galiza Metálica estáse renovando igual que este ano que comeza e vai a traer novas seccións e un especial Galiza Metálica Cultural. Tamén decirvos que nace unha nova sección dentro deste Galiza Metálica Cultural que se vai a chamar Metalizando a Rapazada. Nace da miña propia experiencia como nai de dúas nenas que quere compartir a experiencia e velas medrar no amor por esta cultura e esta música que eu tamén adoro. Espero que a vos, pais, nais, tíos, primos, de rapaces e rapazas máis pequenos, teñades a posibilidade de poder escoitar esta sección e este programa especialmente cultural coas vosas crianzas. Espero que vos guste esta nova sección de un programa Galiza Metálica máis cultural no que aproveitaremos para coñecer máis a fondo sobre a nosa propia cultura como pobo e tamén a nosa propia cultura como colectivo underground galego. Moitísimas grazas por estar aí e xa sabedes, recordade, mercade música, acudide aos concertos, apoiade as vosas bandas locais e facede o posible para que Galiza siga sendo metálica. Contrarrestando agonía, intentando disimular
fustigar, rabia contenida, a punto de estallar, balas homicidas, vas a disparar, rabia contenida.